Pois Aires conta con máis dunha decena de programas de radio que achegan Galicia aos arxentinos, un equipo da Televisión de Galicia. Para que mellor define o que transmite cada sábado Ramón Suárez, máis coñecido como Muxo, no seu programa Con Voz da Radio Argentina. Estamos dedicados a difundir a cultura galega, por suposto, a música galega, porque tristemente aquí a xente durante moitos anos pensaba que Galicia era Angelillo, el niño de Utrera, cousa polo estilo, non? A música galega é o fío conductor desta creación radial que leva preto de 20 anos achegando Galicia máis alo da colectividade e que ten moi boa acollida por parte dos ouvintes. Las entrevistas son muy buenas, nos ponen al tanto de la realidad de Galicia. Cuando Muxo lee las poesías o lee parte de libros. O análise da actualidade política a un e outro lado do Atlántico, as entrevistas e chamadas do público en directo son outros dos atractivos deste axente difusor da cultura galega. Só en Bos Aires existen máis dunha decena de programas radiofónicos encargados de achegar a actualidade e a cultura da terra aos galegos da diáspora, entre eles Galicia Emigrante, Galicia Tierra Mía ou Un Canto a Galicia.